Esta árbore lembra dende hoxe as persoas que faleceron en accidentes de tráfico. Plantárono no Colexio da Florida en Sanxenxo, ás portas do Día Mundial en recordo das víctimas en sinistros ao volante que se celebra este domingo. O acto foi organizado por Stop Accidentes, que destaca a importancia de concienciar a rapazada sobre seguridade viaria xa dende ben cedo. Entendemos como educación vial pois algo xa máis enfocado a cando xa se desplazan eles na carretera, pero eles desde ben pequenos van a ser peatóns, van a ser copilotos, que é unha labor moi importante. Os nenos por sí, pois no coche non saben, se non lles explicamos non saben como teñen que actuar no coche. O colectivo escolleu este municipio, en concreto este colexio, polo traballo que se ven desenvolvendo nos últimos anos en materia de seguridade viaria. Este colegio para min é un referente en canto á educación vial, en canto á implicación das educadoras, pero sí que é certo que temos moitos outros centros e que a miña intención é levar esta iniciativa cada ano a un centro educativo diferente. E como sempre, unha parte fundamental de todas estas iniciativas a prol da seguridade viaria nos colexios é a Policía Local de Sanxenxo, comezando polo Poli Paco. Aproveito as oportunidades todas que temos porque isto é gran a gran, o sea, aquí temos que cada día, cada segundo, temos que aportar ante a nosa parte, non? Darvos cuenta que a seguridade viaria é algo que depende de todos, non depende só de unha persona nin de dúas, depende de todos nós, porque todos estamos na calle, todos somos ou condutores, ou peatóns, ou usuarios da vía. Stop Accidentes aproveitou a xornada, como é habitual, para plantar esta árbore en lembranza dos que xa non están. Baixo o lema Sembra Vida, o que facemos é a plantación dun árbol pois para que eles, ademais de sembrar vida pois en memoria das persoas que por desgracia non están aquí, que un sinistro vial lles roubou a vida, pois para que eles tamén aprendan a cuidar e a protexer. De feito, o símbolo do Día Mundial para Stop Accidentes é a folla de un árbol, precisamente. E engade que na tarefa de aprendizaxe tan importante é a acción que se impulsa nos centros educativos como neste da Florida, como o que se ensina na casa, comezando porque os pais e nais sexan exemplares para os seus fillos cando van ao volante.